explicara, vamos a ver. Estamos na transición do verán ao outono, e entonces, nesta fin de semana, por exemplo, bueno, pues mañán, xoves, volve a Xunta de Galicia co seu proxecto de Sabor a Mar, co cual aquí no Concello, durante a mañá e a media tarde, pois habrá unhas degustacións gratuitas de distintos petiscos elaborados con produtos do mar. Degustación gratuita con moderación, claro. Que non queran vir a... E o día seguinte está previsto, pois, tamén, gracias á Xunta de Galicia, que hai que reconocer e darlle as gracias, porque, bueno, pois, permite que este dinamismo festivo-cultural que estamos a fazer continúe. Pois temos a presentación na Galicia deste espectáculo que fai a compañía Queimán e Pousa, Encontro Máxico no Pico Sacro, que se vai a desenvoltar na Praza de Fontei. Bueno, hai certas dificultades nas previsións do tempo. Hai aquí unha sinopsis do que consiste, basicamente é historia, lenda e historia do nacemento do Camiño de Santiago, o descubrimento da tumba do apóstolo, e que remataría nunha actuación teatro musical, que é unha combinación de folk rock e todo no ámbito galego, de queimadas, de contos e lendas. Escolleuse a Praza de Fontei porque entendemos que é un marco ideal para este tema e tamén un homenaxe aos que foron quen no seu día de crear o difícil que todos creíamos que era, non? O Camiño do Inverno.